Meu pai naceu en Vide, na parroquia, nunha parroquia do Concello de As Neves, porque así o decidiu un meus avós que habían emigrado a Lisboa, pero que todos os seus fillos, tuveron cuatro fillos, pois naceron en As Neves, non? Cada vez que miña avoa quedaba embarazada, pois viña a dar a luz a España, non? Pero, bueno, meu pai desde pequeniño pois estuve vivindo cos seus pais, os seus irmáns en Lisboa. Sí, a axencia non cabe duda que tiña sobre todo a súa clientela no centro galego, na Xuventude de Galicia, de moitos galegos, entón pois fixo moitos traslados para aquí, xente que quería morrer, ser enterrada, quería ser enterrada na súa terra. Facíamos traslados. Naturalmente que meu pai pois era coñecedor da situación de cada caso, de cada galego, é dicir, penso que foi unha persona que pola súa vinculación, sobre todo ao centro galego, ya a embaixada de España, o consulado de España, pois eu creo que conocía, debía ser das personas que conocía a máis galegos en Lisboa, non? E a situación de todos pois non era a mesma, é dicir, había xente que estaba moi ben e xente que non estaba tan ben, non? E realmente pois eu penso que desde a axencia a veces pois se lle facilitaba os pagos dos servicios prestados. Meu pai era unha persona que tiña unha virtud, que era que donde se metía pois se adicaba en pleno. É dicir, el cando se metía na Xuventude de Galicia, realmente pois vivía a Xuventude de Galicia de algunha maneira especial. Entonces, tiña unha dedicación plena, é dicir que a veces pois case deixaba a familia de lado por atender calquer compromiso do centro galego. Eu penso que meu pai o que tentou foi implicar a moitas persoas e personalidades de que loitaran un pouquiño a que tuveran presentes a Galicia en Lisboa, non? De aí el sempre estaba moi preocupado pola parte cultural, donde pois había o grupo de baile Anaquiños da Terra, donde había pois un grupos de ballet, onde había grupos de teatro da propia asociación, onde había unha serie de conferencias, onde había un programa cultural forte, el quería implicar de alguna maneira e aí, pois, bueno, hai grandes personas como o profesor Xuvenal Esteves ou Constantino Costal ou a serie de personas que lle axudaban nas xuntas directivas, Pepe Piñón, moitos e moitas persoas que o coñecía do nombre que de alguna maneira pois participaban desa idea de aportar que a Xuventude de Galicia mantuvera viva a estrela de Galicia en Lisboa.